A Xunqueira de Alba centrou hoxe a atención do candidato do Partido Socialista en Pontevedra. 3 millóns de euros para facer o que nos chamamos o Parque do Burgo Alba, que é, desde pouco despois da gasolinera da Ponte do Burgo, coller xa onde están as oficinas de Costas actualmente, onde estaba Talleres El Burgo no seu día, demoler tamén esa nave de Talleres El Burgo, ocupar o espacio que Costas ten aí, que xa conecta directamente con este que libera agora a Deputación. A eso súmanse 3,9 millóns de euros tamén de Costas do Estado para completar a rehabilitación do humidal, a rehabilitación da Xunqueira. Iván Puentes repasou os proxectos que hai en marcha para rexenerar este espazo e recordou o compromiso do Goberno de España de investir 25 millóns de euros na cidade no marco da estrategia Pontevedra Flúe. O BNG precisa de interlocución en Madrid que non ten neste momento. Precisa de interlocución nos ministerios que non ten, e ainda encima, cando algúns facemos esa interlocución, cando algúns conseguimos cartos, investimentos históricos para esta cidade, dignos que somos encubridores da mala xestión do Goberno Socialista en Pontevedra. Acompañado da presidenta da Deputación e do PSDG, Carmela Silva, Puentes visitou os terreos que acolleron ata aí ben pouco as instalacións do antigo parque de maquinaria e da imprenta provincial. Estes equipamentos foron desmantelados polo Goberno provincial para facilitar a recuperación deste espazo que segue a ocupar a Xunta de Galicia. E, desde logo, se eu son alcalde de Pontevedra e se nós temos as responsabilidades de medio ambiente no seguinte goberno municipal de Pontevedra, que estou seguro que será así, unha das prioridades dos primeiros días de mandato será utilizar toda a maquinaria política e administrativa posible para exixirlle á Xunta de Galicia que saia desta Xunqueira de Alba e que nos permita liberar eses terreos. Outro compromiso adquirido hoxe por Puentes é coa rehabilitación da Ribeira do Lérez. Segundo o candidato socialista, nos 6 primeiros meses estará redactado en o Ministerio de Transición Ecolóxica para que se poidan executar os fondos comprometidos.